Un saludo, amigos. Aquí tedes a vosso veterinario de familia que hoxe vos vai desentrañar de todos estes comentarios típicos que están nos parques, nos foros, así dos máis míticos que teñen de verdade. Cales teñen fundamento e cales non. Empezamos. Que se os cans cando comen dulces se volven cegos. Mirade, comer dulces pode favorecer que se fagan diabéticos e a diabetes pode causar que lles aparezan cataratas. É certo que non é o único motivo que os pode facer diabéticos, que a sobrealimentación tamén pode causar diabetes e indirectamente cataratas, aunque non sexa a base de dulces, pero ten un fundamento de verdade. Tamén é certo que para que eso suceda hai que darlle dulces habitualmente. Por darlle unha cousa así moi de Pascuas en viernes, pois tampouco volvo a decir que eso sexa un desastre. Vou vos contar unha historia. A partir da mitade do século XX houve investigadores que conseguiron irse a vivir cos lobos ao monte e descubriron que o comportamento dos cans se pode entender extrapolando do comportamento dos lobos. E se sábese que o can descende do lobo. E parece ser que os lobos comen típicamente unha vez ao día de media, porque a comida hai que cazala. A partir de aí, a extrapolar que iso é adecuado para os cans foi un error. Estuvo de moda durante unha temporada, sobre todo nos anos 70, pero darlle de comer unha vez ao día, sobre todo os cans de raza grande, pode provocar sobrecargas do estómago, pode provocar a temible torsión do estómago. A ver, acerca de se ten que parir algunha vez unha cadela para previr os tumores. A resposta é non. O que prevén os tumores é evitar que teña os celos. Son as hormonas que se producen cando teñen o celo as que poden favorecer que teña tumores. Se operamos unha cadela antes de que teña o seu primeiro celo, a probabilidade de que teña tumores está en torno do 0,4%. E se non facemos nada, está en torno do 50%. O que temos que facer é operalas cando son noviñas. A partir dos 2 anos de vida, o efecto preventivo xa non é demasiado importante. Que si cando un can che lambe, che cura unha ferida, pois aí hai algo de verdade, porque para cuidar unha ferida, o primeiro que hai que facer é tela limpia, e se un can xa lambe, pois claramente xa limpia. E dous, no cuspe dos cans, e de máis especies, hai unha sustancia que se chama lisocima que actúa contra a parede das bacterias que chamamos gram positivas, que teñen parede, e as bacterias predominantes na piel son gram positivas, os estafilococos. De maneira que un pouco si ten de verdade. Agora, tamén vos digo, lambela 4 veces limpia axuda que cura. Lambela 400 veces macera termina favorecendo o crecemento de outros tipos de bacterias. Entón, digamos que a resposta aquí correcta sería que un pouco sí, pero deixar o que se lamba obsesivamente, non. Se é portador de toxoplasma, sí que hai que tomar precaucións, porque sí que pode haber problemas para o meniño. A toxoplasma está nas cacas do gato, entón o que non pode facer a embarazada basicamente é andar coa bandexa do gato, e se o fai ten que utilizar guantes, pero se o facemos ben non temos por que desfacernos dun gatiño que teñamos en casa. Podedes preguntarnos outras dúbidas e seguiremos aquí confirmando, desmontando este tipo de mitos.